estamos tamén nun momento de intoxicación por parte da conta a nivel mediático, empresarial, e agora desde a Xunta de Galiza, intoxicación tamén tentando confundirnos os conceptos, non? Pois que é o bilingüismo, que parece que o bilingüismo ao final é castelán por un lado, español polo outro, por exemplo, pero que o galego non exista, ou mesmo esta idea da imposición, claro, que efectivamente sei que é unha idea bastante ben imposta, non? De entender que defender o galego ou darlle garantías ao uso do galego é impor. É un disparate xa de seu que o presidente da Xunta pode dicirnos iso, cando que imposición do galego en Galicia? É unha contradicción. É como se dir, impoñemos o castelán en Segovia. Impoñense que, decir, e hai normas, recordemos, aquí en Cataluña de feitos movimentos en defensa do catalán, digo, cada certo tempo, non? Cantas normas hai para regular o castelán no Estado español, na etiquetaxe, no ámbito comercial, son máis de 100. E ninguén en el mundo, nunca Pedro J. non vai poñer a imposición del castellano en España, non? E, no entanto, cantas normas temos para garantir o galego no comercio? Cero. Dicía o presidente da Xunta, hemos evitado que nos impongan el gallego en el comercio, que los rótulos estén en gallego. Pois mire que malo é, que son necesarias, efectivamente, medidas en democracia, do contrario sería a lei da selva, non? Para garantir, efectivamente, que a administración no ámbito comercial non é lógico que haxa medidas, que non se acusen en imposición, porque non é certo, que haxa medidas para garantir que un cliente ou unha clienta, porque seguen pasando estes casos, lle digan, usted non se dirige a mí en gallego, ou que non cobren un sobreprezo se lle pides que a imprenta faga as cousas en galego. Entón, sí que son necesarias esas medidas que actuemos con valentía. E sí que aí hai un traballo moi importante, xa que se editaron tantos libros, e agradezo tamén a publicidade, non? Pois hai, por exemplo, o das 55 mentiras, non? Que promoveu a plataforma Prolingua, e que tamén tentan destripar como nos queren vender sobre todo o mundo ao revés, non? Sei que nisso estamos todos de acordo realmente,